Iria, que é dunha natureza moi diferente a outra que mencionaste con anterioridade, que é o preto Tavera Fonseca. Que nos poderías contar deste preto, o preto Tavera Fonseca, que debería saber a sociedade galega? O preto Tavera Fonseca é unha fonte excepcional, non creo que seña única, eh? O que pasa é que outros que estudian as revoltas pois teñen dificultad para topar unha fonte parecida, pero que non se atopa ou que non se busca. Donde hai 204 testimonios, 204 testimonios, 60 anos despois, e a maioría deses testimonios, eu fixo un análise desto na miña tese de doutoramento, a maioría son directos, o sea, é xente que ou ben participou ou ben foron testimonias de oído ou de vista. Entón, unha fonte moi valiosa porque son os irmandiños e os seus descendentes que nes falan aí. E foi o que fixo entrar na historia, digamos, o protagonismo civil e o protagonismo das cidades, do campo. Non o dixen antes, non tanto, alianza campo-cidade é fundamental para a vitoria irmandiña. Hasta ese momento solamente se coñecía o protagonismo da nobreza no campo militar de Pedro Osorio, Diego de Lemos, Alonso Lanzós, eso gracias a Vasco da Fonte, que hai que decir que foi a primeira fonte que falou da revolta irmandiña, pero era unha fonte contraria, se ponía desde o punto de vista da nobreza e non lle daba carta de natureza a ningún dirigente irmandiño que non fora Fidalgo. Por eso só aparecen ali Fidalgos e nobres, os capitáns, e non os alcaldes maiores, que son os que mandaban realmente, incluso desde o punto de vista militar ou a propia deputada da Xunta de Galicia, que son os que mandaban, porque nas Xuntas de Galicia que temos documentada a participación dos capitáns pues, non aparece. Supoñemos que están ali, pero como máis, porque os que mandan son os alcaldes das grandes cidades e alcaldes maiores das diferentes diócesis. Vale. Falamos tamén aí un momento da vitória irmandiña en ese período no que tiveron o poder. Agora pregunto xa outra cara. Como foi a derrota posterior? Que consecuencias tivo o que pasou despois de que... Bueno, a derrota hai que falar dun corto, dun medio e dun longo prazo. É dicir, no corto prazo, simplemente os irmandiños perden as batallas campais. Unha vez un que aprecio moito, pois, un amigo que aprecio moito no ámbito político da miña mocidade, Santiago Álvarez, nun traballo que fixo sobre os irmandiños, dicía, pero por que derrubaron a fortaleza? Eso é fundamental para poder utilizarlas como medio de defensa frente ao que logo pasou, que volveu a nobreza. Bueno, porque foi unha revolta social e non pensaban noutra cousa que eliminar ese poder feudal delincuente, ¿no? Entón, se derrubaban todas as fortalezas, e así foi, se acababa ese poder para o presente e para o futuro. Mantuveron as cidades e as súas murallas, e iso lle serviu para aguantar un pouco a reacción señorial. Entón, aquí se produce un período de dous ou tres anos, 1469 hasta 1471-72, ainda hubo unha reacción en Mondoñedo en 1474, en que os exércitos da contrarrevolta son incapaces de tomar as cidades e pactan para ser reconhecido nas cidades. E aí que no fixo de unha maneira máis clara foi o arzobispo Fonseca, o pai do fundador do outro arzobispo Fonseca, que fundou a Universidade de Santiago de Compostela, que chegou a pactar dunha maneira cos seus antigos enemigos irmandiños a non reedificación das fortalezas na terra de Santiago, o que pasado uns anos deu lugar ao preito Tavera Fonseca, porque, bueno, e ustedes, decía o Juan Tavera, o arzobispo entrante, usted como non exixiu
por los derrocamentos, pues, compensacións, ¿no?, económicas, tiñan que ter pagado porque era patrimonio da igrexa, e bueno, Fonseca e as testemunhas que él buscou por toda Galicia decían que foi un movimento irresistible e que non se podía... E viña a decir que tiñan razón, que tiñan razón. Bueno, eso foi un acelerón que se deu en Galicia o cambio entre a Edade Media e a Edade Moderna, a destrucción de toda a rede de fortalezas que costou séculos crear, etc. ¿No? Por lo tanto, bueno, a nobreza, unha vez que gaña a batalla de Balmaside, ainda non sabe o seu sitio, nos alrededores de Santiago, se dispersan cada unha a súa subdirección, se asudan entre sí, e tamén empezan a pensar de novo entre sí. Inmediatamente se reanuda a guerra feudal, e no caso de Santiago, que ten moita importancia, porque o arcebispado de Santiago era o señorío feudal maior de Galicia, pois Alonso de Lanzós e o que fora parte do exército e mandiños apoyaron a Fonseca contra os señores que serían de Altamira, etc. Entón se produzo aí. Hubo dezanas que seguiron a revolta irmandiña de reacción señorial, digamos, quitando o arzobispado de Santiago, os señores laicos como Conde de Lemos e outros trataron de pola forza e pola presión de reconstruir as fortalezas e pasada esa década dos anos 70 do século XV, en 1480 ven a Cuña e Chinchilla aquí, sin tropas. E simplemente crearon unha nova irmandade a partir de 1476 con reis católicos que foi utilizada para crear unidades militares que derrubaron máis de 40 fortalezas que foran reedificadas polos señores laico nos anos 70, nos 10 anos que siguen a revolta de Mandiño. Co cal, no período de Fonseca, aparece ese período de Acuña, Chinchilla e Arcediano de Camaces, aparece como unha segunda volta da revolta de Mandiño, coa diferencia notoria, naturalmente, de que aí o poder viña que mandaba aí eran os enviados dos reis católicos en a revolta de Mandiño, justamente a chamaban a irmandade louca porque querían gobernarse a sí mesmos, aparece no perito Tavera Fonseca. Pero en canto ao efecto que ten esa entrada primeira do Estado moderno en Galicia sobre as fortalezas, foi moi celebrado e moi aplaudido, porque unha parte importante das reedificadas no período de reacción señorial que sigue a revolta Mandiña, pois foron derrubadas de novo polos mesmos, porque como non tiña exércitos que viñeron de la corte de Acuña e de Chinchilla, Acuña era un rapaz de 23 anos, un cabaleiro de 23 anos, e era, en fin, cortesán, é dicir, pertencía ao staff, digamos, da corte, ¿no? Pero con un espírito antiseñorial feudal, pois moi forte, que levou a cortar o pescozo a un recalcitrante daquela época, como foi o mariscal Pardo de Cela. E os exércitos irmandiños, pois, 13 anos despois, volveron a reconstruirse, non na medida da primeira vez, pero sí, axudaron a asediar e a tomar as fortalezas que foron inmediatamente derrubadas, e era o que lles importaba. Non lle importaba ninguna outra cousa eso. Desde que xa que conseguira terminar o sistema de fortalezas en 1467-1469, pois acabar con ese resto que quedou aí de fortalezas reedificadas. Por lo cal, como ben sabemos, aquí pues eso foi un desastre para o que é o turismo cultural. Se queremos ver unha fortaleza, un castelo un pouco así grande, hai que ir a norte de Portugal ou hai que ir a Castela, ¿no? Sí.
Pero para los de aquella época eso no les interesaba, ¿eh? Querían librarse simplemente de un poder opresor que tenía una base material, que eran las fortalezas. Bueno, íbamos a ir concluyendo esta entrevista tan interesante que podríamos alongar mucho más, con certeza, una pregunta última, que es, pensando en una persona que no sea especializada en la historia y que le falte pues moitos coñecementos que tal vez para persoas formadas niso son básicos. Cales serían, digamos, as, non sei, as personaxes ou os episodios ou as ideas claves que unha persoa media da sociedade galega debería coñecer dos Irmáns Miños? Home, o primeiro de todo, justicia, paz e seguridade. O sea, que queredes que vos diga? É dicir, poder vivir en paz, non? Eso é un valor universal para todas as épocas de historia. Logo, no prende da Fonseca non son, da Vera Fonseca non son tan explícito, porque non lles interesaba a 69 despois liberarse das rentas feudales, pero de alguna maneira a Audiencia de Galicia creada en 1480 vai revisando as rentas feudais e pasamos da Galicia das fortalezas malfeitoras a Galicia dos pazos moi rapidamente, entre o século XV e o século XVI. Pois que quería, o que logo foi a Galicia dos pazos, ¿no? Donde o foro acaba transformándose na renda fundamental, pero que o foro é un contrato, diríamos, moi moderno, porque o campesino recibía terras, a veces xunta de bois, a veces casa, etc., e tiña que pagar un canon, ¿no? Pero a renta feudal pura era absolutamente inocenta, porque era simplemente por vivir na jurisdicción del señor, tiña que, pero unha chea de cousas, cando a loitosa, cando morría o cabeza de familia, tiñan que dar a mellor peza de gando que tiña, era unha cousa tremenda, e tiñan que pagar por todo, galiñas, cereais, por todo, era sin recibir nada a cambio, porque o pacto feudal inicial era conseguir a seguridad que o señor protexera, pero o señor convirtese en malfeitor, entonces que quedaba? Terminar con todo ese tipo de renta. Por lo tanto, foi unha revolta, en fin, que ten elementos comuns coas revoltas que ten habido neste mundo, en a historia da humanidade, desde Espartacos hasta os indignados, ¿no? Unha serie de valores mínimos, adaptados a un contexto feudal en tránsito a un contexto moderno. Logo, en canto aos líderes, porque eso facías unha referencia, xa comentei que a principio solamente se coñecían os líderes militares, ¿no? Lanzós, Osorio, Lemos, eu engadiría a Fernán Díaz Teixeiro en Mondoñedo, a Lopo Pérez Mariño de Lobeira en Pontevedra, a Sueiro de Noguerol, comendador de Porto Marín, capitáns irmandiños que, insisto, xogaban un papel, sobre todo, tratándose de batallas campais, que participaron en algún derrocamento de fortalezas, pero a maior parte do derrocamento de fortalezas fixeron cada irmandade a súa, ¿no? E logo, as máis importantes, se formaron tres exércitos que se moveron para ir asoleando. Un deles, o máis importante, no que en ese caso si participan Alonso de Lanzós e Pedro Osorio, que perseguiu, que se dicía que eran 30.000, que perseguiu o Conde de Lemos ata Ponferrada, tomaron Ponferrada e derrubaron Ponferrada e polo camiño foron derrubando fortaleza. Están os capitáns, pero o Príncipe de Fonseca nos permitiu coñecer os líderes auténticos da revolta, que eran civis. Eu, polo regular, dou tres nomes e outro máis catro. Un, Xoán Branco. Xoán Branco era o alcalde irmandiño de Betanzos, que era o que tiña relación máis directa coa corte do rei Enrique, porque o rei Enrique mimou a Betanzos sempre, e anos un pouco antes de morrer todavía lles agradeceu o que fixeran durante a revolta, o que
que nos chamamos a revolta en Mandiña, e además é o único que aparece como diputado, aparece como alcalde maior e aparece como capitán xeral. Por lo tanto, os alcaldes en xeral os máis importantes tiñan atribucións militares porque, bueno, se encargaban dos asaltos das fortalezas e, insisto, os capitáns que, militares fidalgo máis ben das batallas de campales. O segundo é Xoán Domínguez de Liñares aquí en Pontevedra, en Santiago de Compostela. O terceiro, Nuno de Rosente, un fidalgo, pero non un fidalgo militar, un fidalgo urbano que foi o gran dirigente da revolta de 1455 en Ourense e era o alcalde maior da Santa Irmanda na provincia de Ourense. Moi, moi importante tamén, non? Entonces, estos tres. E a mí me gusta me citar un caso extraordinario. Bartolo da Freiría, que é unha aldea na zona de Padrón, que era un campesino e era capitán de Mandiño, o cual eso é un mundo ao revés. Porque justamente, de alguna maneira, a Irmandade, en parte, respeta eso de que os profesionais da milicia somos nobres e os fidalgos. E ele era un campesino. E ademais foi moi importante porque o primeiro capitán irmandiño na zona de Padrón, López Sánchez de Moscoso, ao principio por opoñerse ao arzobispo de Santiago, pois fixose capitán irmandiño, pero logo cambiou de chaqueta e acabou sendo o primeiro conde de Altamira. Entón quedou aí un espacio vacío que ocupou Bartolo de Freiría, que reunía xente, teña formaba parte da súa unidade militar do que era o exército central ao redor de Santiago dos Irmandiños, non? E eu que vivo en Ponteulla, ali tamén é campesino o máximo dirixente irmandiño, e en Sarandón é campesino tamén o principal dirixente irmandiño. Xa fixes dentro do que era o exército central, un exército campesino, e demostrou hasta que punto se produce unha inversión de valores durante a revolta irmandiña. É dicir, pois eso é, diríamos que de película, que un campesino, seguramente con experiencia militar, todos teñan, ¿no?, experiencia militar, porque iban a guerra polo seu señor, etc., e se transforma nun capitán irmandiño que, dende logo, Vasco da Ponte, se si chegou a coñecer ese dato, él nunca o sacaría, porque eso rompe con todo o esquema dos tres órdenes da sociedade, onde os encargados de garantir a seguridade das sociedades son a nobreza, o fidalgo, ou non un campesino que aparece por aí un día para outro. Por lo tanto, hai bastante diversidade. Eu teño localizados 120, 130 cargos irmandiños, a maioría populares, campesinos, artesanos, mariñeiros, pero hai moita diversidade. A revolta irmandiña é, nese sentido, pois, un mundo ao revés. Desde o momento que o Basalo abandona os seus señores, pois entramos nunha fase histórica absolutamente descoñecida e anticipando en varios séculos o que será a revolucións burguesas. Muy ben, pues muchísimas gracias. La verdad es que creo que tenemos información más que suficiente. Desde luego, para seis minutos. Caramba, sí.